Ben, saúdo-vos desde este ambiente medieval virtual para entregar o premio da Game Jam que, a propósito de Afonso X, foi organizada polo Consello da Cultura Galega en colaboración coa Asociación Videoxogo.gal. Felicito os gañadores que nos acompañan na distancia e agradezo a Luz Castro pola asociación e a Dolores Vilaveda polo Consello non só a súa presenza neste acto, naturalmente, senón a contribución á xénese e o desenvolvemento da actividade, porque todos nesta casa somos conscientes de que sin ela non sería unha realidade. Neste ano do 8º aniversario, perdón, centenario de Afonso X, quixemos colocar a súa figura diante dos galegos e as galegas contemporáneos de todas as idades, tamén das xeracións máis novas, mostrando pois, a vixencia non só dese mundo medieval tan atractivo para a sensibilidade e ollada actual, con Afonso X como figura central, ese rei sabio, fracasado na política, hai que decilo, pero volcado da cultura, que deixou detrás de si tan grandes monumentos culturais e unha pegada tan forte na cultura galega de todos os tempos, pero tamén na cultura europea. Pensamos, bueno, para Afonso X pode haber algo máis acaído que a música, que as miniaturas, que os xogos. Porque un dos seus legados foi precisamente ese gran libro dos xogos, un monumento precioso tanto polo contido como pola forma, que reúne pois, un gran número de xogos de mesa, xogos para o intelecto, non xogos para a exhibición de forza nin para o exercicio das capacidades guerreiras. Por tanto, tamén o Consello quixo contribuir por esa vía e facelo, ademais, na forma máis moderna que poden ter os xogos no noso tempo, non? É dicir, a través do videoxogo, precisamente, dando tamén aí unha vía de saída á creatividade da xente máis nova de Galicia, non? Por tanto, parabéns a Carlos Balado e a Pablo García de los Salmones por ser os primeiros gañadores desta nova vía que iniciou o Consello da Cultura Galega. Espero que este sexa o principio dunha carreira de éxito para volos dous. E moitas grazas por participadas. Dou a palabra ás miñas compañeiras na orde que xa elas coñecen que foi indicada e logo teremos ocasión de entregar o premio tamén de maneira virtual. Moi ben, pois moitas grazas, presidenta. Para min é un placer chegar aquí coas dificultades impostas polo escenario COVID. É unha mágoa que non poidamos compartir esta satisfacción en directo cos gañadores, pero como ben dicía a presidenta, estamos convencidas de que haberá ocasións no futuro de que Pablo e Carlos se vencellen a outras iniciativas que organice o Consello da Cultura Galega. Ben, estes actos sempre teñen esa parte bonita dos agradecementos. Eu estou nunha débeda especial con Luz, sin ela non poderíamos ter botado isto adiante e sin a xenerosa parceiría da Asociación Galega do Videoxogo, tamén, digamos, a todo o Consello da Cultura Galega que foi receptivo a unha idea, bueno, que podía ser vista como un pouco heterodoxa, non? Dentro que son as nosas canles habituais de traballo cultural, pero, certamente, como xa se apuntou na intervención da presidenta, a nos parecíanos que dar un paso á fronte nesta liña significaba, por unha banda, apostarmos con contundencia e con convicción por un dos obxectivos do programa, en fin, que está tentando desenvolver a presidenta co seu equipo, que é a ampliación dos públicos galegos que consumen cultura en galego, e iso significa chegar a sectores de idade
aos que adoito non accedemos, nos parecía que a convocatoria da Game podía poñernos aí en comunicación con eles, e logo tamén nos parecía que era un xeito moi acaído de homenaxear e de lembrar ese espírito lúdico que caracterizou a Afonso X, non? Que é unha figura que normalmente, claro, fica como moi esclerotizada pola dimensión política, pola dimensión de autor das cantigas, de historiador, e esquecemos esa outra faceta da súa personalidade que foi tan importante no seu día, que deixou froitos textuais tan logrados, e de alguma maneira esta Game Jam quere recuperar ese espírito, non? Por lo tanto, a Game Jam é un espazo para sumar a unha exposición na que me atopo, aquí vedes ao fondo unha parte dos paneis, agora mesmo estamos no Centro Marcos Valcárcel de Ourense, onde estará ata finais de agosto aproximadamente, e naturalmente continuará a súa itinerancia por Galicia, e creemos que fora de Galicia, porque xa está a ser moi demandada, e, polo tanto, a Game é un espazo máis, como vos decía, para sumar a exposición virtual, que podedes entrar, consultar, visitar, polo menos parcialmente, dende o noso web, non? A exposición foi concebida de xeito moi interactivo, ou do xeito máis interactivo que puidemos en tempos de pandemia, porque efectivamente tuvemos que prescindir de todo o que era manual por razóns obvias, pero creemos que esa cuestión, esa carencia está sobradamente compensada por outros aspectos moi dinámicos, como toda a parte musical, por exemplo, as proxeccións, os vídeos con pequenas intervencións de especialistas en temas afonsíes, unha liña do tempo que pasa, que circula constantemente e que nos fai viaxar pola historia de toda a época afonsí, e, polo tanto, tamén, e xa para rematar, parecíanos que o xogo que crearon Pablo e Carlos completaba de alguna maneira esta dimensión digital que a exposición queríamos que tivera dende o minuto 1 e que, como digo, ficou así un pouco coutada polas restriccións sanitarias. Polo tanto, nada, darlles os parabéns aos gañadores que aínda non tiveron ocasión, agradecerlle unha vez máis a Luz de Cor a súa complicidade, convocar a todas as persoas que nos están escoitando dende a distancia a que sigan pendentes das actividades do Consello da Cultura Galega, porque estamos convencidas de que conseguiremos preparar programacións de interese para todos os públicos do noso país. Luz, teu turno. Graciñas, Loli. Bueno, pois eu tamén quero empezar con agradecementos, como non. En primeiro lugar, a ti por todo este proxecto, non? E eu creo que, ademais, pasámolo ben tamén neste proceso. Por suposto, todo o Consello da Cultura, porque eu creo que é moi importante que esta iniciativa xurda do Consello, non? E que é como abrirlle as portas aos videoxogos dentro do Consello da Cultura, cousa que me parece moi interesante para o sector e que pode ser un primeiro paso para seguir unindo, non? Videoxogos e cultura. Porque, ademais, xa se ten demostrado que as Game Jam, estas iniciativas de creación rápida de videoxogos, son moi interesantes para a produción de novos contidos interactivos e novos contidos interactivos en galego, porque tamén é importante que os teñamos. Entón, pois, tamén agradecer a todos e todas as participantes da Game Jam polos seus proxectos, porque, todos foron moi interesantes, pero destacamos desde o xurado o de Carlos e Pablo, pois pola súa cuidada ambientación, polo seu toque humorístico, e por destacar o potencial musical das cantigas de Santa María. Polo tanto, animo tamén a todo o mundo a que vai a probalo. E despois a min personalmente, claro, tamén me fai especial ilusión que alumnado do mestrado de videoxogos sexan os gañadores deste premio. Polo tanto, un abrazo digital enorme a Carlos e a Pablo.
Ben, moitas grazas. Imos proceder logo á entrega virtual do premio que Carlos e Pablo recibirán nos seus móviles. Espero que a técnica funcione e que nos confirmen que efectivamente reciben a insignia que lles foi enviada. Esperamos a confirmación. Recibido, sin problema por ello. Recibido, sí. Pois logo imos facer unha foto de grupo. Pedimos-vos, por favor, que mostredes en pantalla pois, a insignia que acabades de recibir. Igual consigo que se vea un pouco mejor. No, Pablo, podes mantela en pantalla, por favor? Sí, si me deis un segundo, que puedo quitar el... Agora. Ben, pois, feita a foto de grupo, de novo parabéns, e é o vosso turno para decir unhas palabras, se o tendes a ben, e que nos lo agradeceríamos. Si me permitís, yo quería, bueno, en primer lugar, agradecer al Consejo de la Cultura Gallega el esfuerzo el detalle de introducir los videojuegos como una de las categorías, de mantener una Game Jam para este evento, sobre todo porque a nivel general habilita, digamos que valida los videojuegos como producto cultural, además de como un entretenimiento comercial. Y es algo que Carlos y yo como desarrolladores, la verdad es que valoramos un montón. Y además también quiero agradecerlo a título personal porque el hecho de tener que hacer un juego para una Game Jam de un tema con el que no estoy tan familiarizado, me resultó personalmente muy enriquecedor porque tuve que investigar bastante junto con Carlos acerca del tema de las cantigas, del Alfonso X, y no sé, siento que además del trabajo que realicé a nivel técnico, culturalmente yo también salí enriquecido de esto, aprendí bastante y estoy muy contento también por eso. Bueno, por la miña parte, non moito máis que añadir do que ha dicho como compañero. Continuando coa liña de agradecementos, pois moitas gracias a todos pola oportunidade, sobre todo, que creo que falo polos dous cando digo que, bueno, dentro do traballo, que evidentemente supón crear videoxogos, neste caso, pois, pasámoslo moi ben facéndolo, aprendemos moitísimo, e sobre todo creo que vale a pena, ¿no? Que animo a todo o mundo que queira, ¿no? A probar o xoguiño, ¿no? Do Mester, que pode parecer simple, pero remata sendo bastante complicado. Ben, pois non queda máis que reiterar os parabéns, reiterar os agradecementos, reiterar os vos desexos de que teñades unha frutífera carreira como creadores e desarrolladores de videoxogos e tamén desexar que o público xogue, que coñeza a Afonso X a través do videoxogo, que efectivamente é unha forma magnífica de difundir e profundizar na cultura. O videoxogo é cultura, claro que o é, non debería haber ni siquiera que aclaralo, que explicitalo. E, por tanto, que tamén haxa un achegamento por todas as vías posibles esta figura extraordinaria de Alfonso X, que se mostra tan contemporánea nosa en tantos aspectos que parece case unha especie de milagro e que 8 séculos despois teñamos unha figura que resulta tan próxima, tan actual. Moitas grazas. Moitas grazas. Gracias. Muchas gracias. Placer. Chao. Chao, chao. Igualmente, adiós. Chao.